Café de pota. Estes días temos unha exposición na cafetería da escola. Trátase dunhas fotografías de persoas e cabalos, concretamente dos que cada ano se poden ver se nos achegamos, por exemplo, a Sabucedo ou a outras localidades onde se celebra a Rapa das Bestas, como Candaoso ou a Gondomar. O título da exposición é A xente das bestas. É moi suxerente porque fai fincapé no lado humano da festa. E hoxe temos connosco a José Cuervo, autor destas magníficas fotografías. Primeiro de todo, queremos presentarvos un pouquiño a súa traxectoria como fotógrafo. José ten o grao superior de fotografía no Mestre Mateo, diplomado en comisariado fotográfico pola Universidade Panamericana de México. Nos últimos 10 anos gañou premios en varios concursos. Quedou finalista noutros, fixo unha gran cantidade de exposicións ao longo dos anos. Xa na nosa escola é a segunda vez que expón. José, boa tarde. Hola, boa tarde. Por que te sentiches atraído por esta tradicional festa que forma parte do noso patrimonio inmaterial? Que che inspirou a hora de fotografala? Bueno, realmente cando empezas a tomarte un pouco máis en serio a fotografía, empezas a estudiar, tamén te topas con sitios a donde van os fotógrafos profesionales, que cousas son as que lle interesa. E Sabucedo, que é unha festa patrimonio universal pola UNESCO, atrae a centos de fotógrafos de todo o mundo. E eu quixen tamén ver que era o que pasaba nesa festa que eu a facía tan especial. Ao principio con un pouco de non sei se un pouco de noxo por non saber moi ben o que topar ali, pero a verdade é que fotográficamente, humanamente e estéticamente é un sitio que non me extraña que atrae a xente de todo o mundo. Que é o que che motiva máis a hora de plasmar en foto que ves a luz, a emoción, as persoas e por que en branco e negro? Eu creo que as miñas fotografías basicamente son non retratos, sino situacións. O que me atrae son as emocións, basicamente, ¿no? E en un sitio como Sabucedo e en moitos outros sitios as emocións están a flor de pel. O peligro, a forza, hai moitos instantes que son fotografiables. Por que blanco e negro? Pois porque o blanco e negro para moitos é unha das ferramentas que mellor expresan as emocións. Cando quitamos dunha imaxe a cor, o que nos queda é a esencia da fotografía. E as emocións están cerca desa esencia da fotografía. Sabes que hai opinións a favor e en contra con relación a esta festa por moitas razóns. Ti como a viviches? Pois, como che decía, ao principio con un pouco de reparo por todas esas opinións externas que me chegaban, ¿no? Pero logo chegas ali e o que ves, primeiro ves que é unha actividade gandeira, por suposto, non é circo, é gandeiría. E o que ves é que a xente das bestas respeta as bestas. E cando alguén ou algo se fai dano na Rapa das Bestas, normalmente é a xente. Cando se lle cortan as crins a un cabalo, aparte deso, se lle desparasita, se lle curan feridas que poida ter, porque hai que pensar que estes animais están soltos 360 días ao ano. Si ven o lobo, si se lastiman con o que sea, e teñen unha ferida, o único momento do ano onde se lles pode coller e tratar é na rapa, nese momento. A
Rapa das Vestas xa ten a súa banda sonora dende o 2015 gracias ao músico estradense Simón Couceiro. Trátase dun poema sinfónico. José, ti que sensacións acústicas tiñas mentres facías estas fotos? Poñerías música? Sobre todo en Saucedo hai unha parte acústica coidada, e é que xusto antes de que as vestas entren no curro se pide silencio. Despois de que ese sea un sitio onde hai casi 1000 persoas de festa, os gaiteiros, non sei que, bueno, se ten todo coidado de que pedir silencio, e en silencio entran os cabalos no curro. O primeiro que olles son os cascos dos cabalos chegando. E despois, non fortes relinchos, pero sí hai como unha conversación de cabalos. Acústicamente, eso, cando empeza a acción, a verdade é que un fotógrafo, ou eu en particular, poso o ollo no visor e te convertes en outra cousa, e a música ten que ver probablemente, a miña música ten probablemente que ver co meu tempo de reacción, co tipo de cousas que quero coller, con todos estes reproches que te faz dentro da cabeza, coño, que lento estuveche, que non o pillaches, que esa se me marchou, esta creo que a teño. Esa é a música que temos os fotógrafos na cabeza constantemente, non na Rapa das Vestas, sino facendo un retrato, estás buscando unha mirada, e se a colles ben, e se che escapa, e xusto cando vas a disparar esa mirada desaparece, pois a tua cabeza empeza a decirche cousas. Bueno, a música dos fotógrafos é unha música bastante peculiar, e normalmente é unha música de traballo, basicamente, ¿no? E a imaxe máis impactante que capturaches nesta celebración? Creo que calquer fotógrafo respondería como chego a responder eu. A miña mellor foto sempre está por facer. Vemos que estas fotografías capturan as imaxes como en varias velocidades. Unhas veces as figuras vense movidas e ao mesmo tempo outras están como estáticas. Que retos técnicos presentáronseche a hora de facer as fotos desta festa e desta maneira? Despois de anos facendo fotografías na Rapa, estou buscando unha nova forma de expresión basada nunha característica técnica, non? O que estou facendo é disparar fora da velocidade recomendable para atopar esos elementos que van dentro dese frenesí, que van a unha velocidade máis lenta. Porque, a pesar de que parece que a Rapa é violenta e é unha cousa de moitísima velocidade, realmente hai moitas velocidades, igual que na vida. Non todos vamos á mesma velocidade, non todo se produce á mesma velocidade, e esos instantes, esa calma que ten algunha xente, que teñen algúns animales, que teñen algunhas accións, é un dos meus obxectivos da miña fotografía neste momento. Por eso, nas fotos desta pequena exposición que se pode ver na escuela, hai algunhas fotos onde hai o que se chama registrado. E é, cando ti disparas a unha velocidade lenta algo que está en movimento, o que obtés é un rexistro dese movimento. Hai cousas que están movidas, pero hai cousas que non están movidas. Crees que a fotografía axuda a preservar a memoria e a identidade desta festa? De que maneira? Me gustaría que de alguna maneira servira, porque creo que hai cousas ao rededor da Rapa que son moi importantes. Ecolóxicamente creo que están facendo un traballo moi importante, e logo antropolóxicamente poder ter a oportunidade de ver o manexo de un antílope salvaxe, que é un cabalo, por 3 persoas, que son 3 os que inmobilizan a un cabalo na Rapa, te pon diante de unha actividade que se perde no tempo e na prehistoria, e creo que preservar eso ten importancia. Tes algún ritual persoal antes de empezar a disparar a cámara?
Creo que todos os fotógrafos temos algún tipo de ritual. O primeiro que faz é mirar onde te pos, en que sitio vas a estar, onde está o sol, e decides, no meu caso, a que velocidade vas a facer as fotos. Si vou a congelar o movimento ou si vou a registrar o movimento. E logo, antes de ir, normalmente reviso as miñas fotos do anterior rapa, e digo, pois isto non me gusta nada, o que me interesa é isto, pois hoxe quero retratos, por exemplo, e te marcas un plan de traballo. Vou facer retratos, ou vou a facer solo cabalos, ou vou a facer só mulleres, que cada vez hai máis na rapa, ou vou a facer só os nenos ou os potros, ou sí que hai un plan. Eso ven un pouco ca experiencia de ir, porque ao principio queres coller todo e o resultado é un rebumbio que non ten nin pés nin cabeza, nin ten un obxectivo. Cada vez intento máis chegar aos sitios sabendo cunha idea do que quero facer e logo deixándome sorprender un pouco tamén, claro. Que consello lle darías a alguén que quere iniciarse na fotografía documental de tradicións? Calqueira que queira empezar cas fotografías, eu creo que hai unha norma básica, e é que faga fotografías. Un dos meus primeiros libros de fotografía poñía: o primeiro millón de fotos foi o máis difícil. E eu creo neso. Ao final, a fotografía, aparte dun hobby, tamén é un oficio. E hai outro dito por aí que fala das 20.000 horas para dominar calquer técnica, non? Fan falta moitas veces 20.000 horas para dominar a fotografía, que é unha das cousas maravillosas da fotografía, que é endemoniadamente difícil ou tremendamente fácil. Colles un iPhone, polo diante, disparas e tes unha foto. Logo, a túa exixencia é a que te leva a facer unhas cousas outras ou a disfrutar máis ou menos da fotografía. Queres engadir algo que non che preguntáramos? Pois igual parece unha tontería, pero por que se rapan as bestas? Pois as bestas se rapan porque históricamente a crin dos cabalos era un recurso que aproveitaban a xente das bestas. E que faz ca crin dos cabalos? Pois agora poucas cousas, pero no seu momento moitas. De todas formas, se buscas en Amazon, ainda hai pinceles de pintor de crin de cabalo. E hai unha cousa que solo se fai con crin de cabalo, que son os arcos dos instrumentos de cuerda. Cando olles un violín, estás oindo a crin, a cola dun cabalo, os pelos da cola dun cabalo, raspando contra as cordas do instrumento. Vale tamén para máis cousas, moitas cousas. Non é ir a voulle cortar o pelo porque non, é que se aproveitaba eso. E ainda se aproveita. Damos as grazas, José Cuervo, por estar connosco e compartir as historias e sentimentos que contan as túas fotografías. Moi amable por dedicarnos o teu tempo. As persoas que nos escoitan, invitámolas a chegarse á Escola de Idiomas de Vilagarcía ata o 19 de decembro para ver esta exposición e poder sentir de preto esas emocións das que José nos falou. Moitas gracias. Radio Maré, Escola Oficial de Idiomas de Vilagarcía de Arousa.